desde o BNG imos votar a favor desta moción por motivos algo distintos aos que expón o Partido Popular na súa exposición de motivos e que expuxo agora mesmo o deputado. Porque para nós o principal non é tanto a carga que supón sobre os operadores turísticos esta normativa, senón porque creemos que vulnera directamente os dereitos básicos das persoas, o dereito á intimidade persoal e familiar, a liberdade de movimentos e a presunción de inocencia. Pero vostedes, como Partido Popular, non poden ocultar, agochar ou manipular que esta normativa, este Real Decreto, que fai desenvolver o artigo 25.1 da Lei de Seguridade Cidadá, que é a Lei Mordaza, que aprobaron vostedes. E desenvolveo porque, precisamente, ese artigo da Lei Mordaza fala de que as empresas destinadas ao aluguer de vehículos a motor e tamén de hospedaxe teñen ese deber que recolle o Real Decreto. Nós, como BNG, xa nos temos manifestado en moitísimas ocasións en contra desa lei Mordaza e a favor da súa derogación. Non vou entrar en concreto a desenvolver isto, pero sí que é certo que este Real Decreto afonda nesas cuestións que nos consideramos que son prexuizosas, que son danosas á liberdade das persoas. Nos o que creemos é que este Real Decreto é un abuso, non porque o que obriga é a recolectar, a recoller, a rexistrar unha serie de datos que van moito máis aló do que se podería considerar necesario por cuestións de seguridade e, ademais, obriga aos operadores turísticos e ás persoas que se dedican ao aluguer de vehículos a trasladalos con carácter previo ao Ministerio de Seguridade, e nos creemos que isto contravén o principio de presunción de inocencia. Non parece que se presume efectivamente que esas persoas poden cometer un delito ou non se sabe moi ben que, pero desde logo parece que é un pouco abusivo, non? Independentemente de que se poidan recoller eses datos para outros fins ou para, incluso, en caso de que aconteza algunha desgraza, se poidan necesitar, iso teria que ser, en todo caso, a posteriori, non a priori, non, que é o que establece o Real Decreto e é o que nos vemos que non se debería de facer e contra o que nos estamos. Insisto que, como estamos a favor da derogación da lei Mordaza e creemos que este artigo é un dos artigos que vulnera en moitos casos o dereito das persoas a moverse libremente, como dicía, a súa intimidade, desde o BNG imos votar a favor, nada máis. E o que nos leva a nos a votar a favor desta emenda e a estar en contra deste Real Decreto é que se obrigue aos operadores turísticos a enviar esta información con carácter previo ao Ministerio do Interior e ás autoridades en seguridade cidadá. Esta é a cuestión fundamental. E a min pareceme bastante lamentable que se utilice o abuso de menores, o abuso sexual a menores e a corrupción de menores no debate desta moción. Porque se un analiza os datos dos abusos sexuais a menores, o 75% dos abusos sexuais a menores se producen por parte da contorna habitual dos menores e das menores e do seu contorno, da súa contorna familiar. Non ten nada que ver este Real Decreto con isto. Absolutamente nada que ver. O 75%. E do total das agresións sexuais, o 65% se repiten de maneira cotiá. Non teñen nada que ver con algo que pase nun hotel, puntualmente. Por lo tanto, eu creo que había que retirar este asunto do debate desta moción. Pido por favor, porque nin se axusta aos obxectivos do Real Decreto, nin ten absolutamente nada que ver, e as cifras sobre o abuso sexual a menores revelan que non ten absolutamente nada que ver, nada máis.
En primeiro lugar, quixera facer unha reflexión sobre esta moción, porque eu xuraría que o Partido Popular é o partido que está no goberno da Xunta de Galiza. Ademais, moi orgulloso da súa maioría absoluta, que reitera unha e outra vez. A nos parecenos estupendísimo e maravilloso, pero se o Partido Popular ten o goberno da Xunta de Galiza, o que se espera é que goberne e o que se espera é que faga política. E, polo tanto, se hai un problema político co tema da sanidade, que o resolva e que, desde logo, inicie o diálogo necesario para afrontar estas que cree o Partido Popular que son as solucións a todos os seus males. O problema que eu creo que o Partido Popular, en primeiro lugar, non cree de verdade en que estas sexan as solucións e non cree na sanidade pública e non cree, desde logo, en que, nin nas súas propias competencias, non? Porque hai que recordar que as competencias en materia de sanidade son da Xunta de Galiza, son da comunidade autónoma. Creo que aquí estamos ante un novo episodio dun patapum pa arriba, de un botarlle a culpa aos demais do que son os problemas históricos da sanidade en Galiza. Miren, esta moción non está pensada precisamente para aportar solucións, senón que o que nos consideramos é que o Partido Popular pretende responsabilizar a outros da crise sanitaria na que está inmersa Galiza e especialmente a súa atención primaria. Miren, esta moción o que pretende é, receitar agora un bálsamo para curar os males en atención primaria, pero que é unha cuestión absolutamente falaz, é unha manobra de distracción sobre cal é o auténtico problema en atención primaria e nos problemas de atención primaria, e que o Partido Popular leva 15 anos esnaquizando a sanidade pública galega, e sabeno ben porque estuveron 15 anos sen convocar oposicións, e que hai xente que colleu a praza con 60 anos, e que temos unha situación que é absolutamente crítica. E non é crítica desde que é crítica a raíz da pandemia a nivel mundial para conseguir médicos nos sistemas sanitarios. Non, porque, entre outras cousas, a privada non ten problema para reclutar médicos. O problema é como se xestiona a sanidade pública, non? E como, precisamente, o Partido Popular dentro do Sergas ten absolutamente alimentada e inflada a sanidade privada, non? Alimentándoa precisamente de concertos, non? Vostedes saben desde hai moitos anos que faltan profesionais para cubrir todas as prazas e as próximas vacantes por xubilación, e non planificaron nada, nin a curto, nin a medio, nin a longo prazo. A pesar de que moitas veces yo advertimos desde o BNG e yo advertimos desde o Parlamento Galego, porque levamos moitos anos demandando medidas para garantir o relevo xeracional, un relevo xeracional que non se vai dar en absoluto, por moito que amplíen vostedes a idade de xubilación. Que relevo se vai dar se vostedes non fan máis que ampliar a idade de xubilación? O que hai que garantir é que se incorporen médicos á sanidade pública, non? Isto non é unha novidade, como dicimos, nós desde o BNG levamos moitos anos anunciando, pero o Partido Popular sempre votou en contra das iniciativas presentadas polo BNG no Parlamento Galego que advertían sobre esta situación. E vostedes votaron en contra, incluso dicindo, que non había ningún problema, sen recoñecer que había o problema. Non fixeron nada para evitalo, non fixeron nada para planificar. Moi ao contrario, moitas veces puxeron o acelerador para chegar á súa meta real, que é esnaquizar a sanidade pública. Reduciron o orzamento, reduciron o número de prazas MIR. O propio goberno de Rajoy mantivo a taxa de reposición que só permitía repoñer un profesional por cada vez que se xubilaba. Un déficit absoluto de prazas. E no que respecta á atención primaria, seguen quedando prazas MIR sen cubrir, dos que rematan sendo moitos os que non aceptan a especialidade en atención primaria. E o Sergas segue practicando a temporalidade, precariedade e abuso laboral. A modo de exemplo, alrededor do 50% dos profesionais de enfermería e de facultativos de atención primaria son temporais.
As políticas dos últimos 15 anos do Partido Popular deixan unha atención primaria secundarizada, desprestixiada, minusvalorada, con listas de espera de semanas e coa atención pediátrica reducida a mínimas. 200 concellos galegos que se di pronto non contan con servizo de pediatría. O recorte acumulado en atención primaria de 2009 a 2015 e de máis de 1.900 millóns de euros. Aplicando o IPC, tería que ter 275 millóns máis. Segundo o informe anual do Sistema de Saúde publicado polo Ministerio a principios de novembro, Galiza segue estando á cola de atención primaria. Miren, se a OMS recomenda que do total do orzamento en sanidade se dedique o 20% á sanidade, á atención primaria, vostedes dedicanlle un 11,79%, fronte ao 14,17% que lle dedica a media do Estado, case 2,5 puntos de diferenza. A isto hai que engadirlle que temos 389.252 persoas en lista de espera para atención hospitalaria e a saturación permanente dos servizos de urxencia. En definitiva, hai unha descoordinación e planificación absoluta, diante da cal só poñen vostedes o esforzo en cambiar o relato, única e exclusivamente. Os seus esforzos céntranse en mudar as responsabilidades, en cambiar a culpabilidade. Evidentemente, hai responsabilidades no goberno español, a empezar porque non eliminou a taxa de reposición, pero as competencias que ten a Xunta de Galiza permítenlle levar a cabo actuacións que mellorarían moito a situación. Aumentar o orzamento, como mínimo, para estar na media do Estado. Garantir a capacidade e calidade docente para atender a formación dos profesionais MIR. Non pode haber unha rebaixa en formación, todo o contrario, sobre todo se queremos ter profesionais ben formados no noso sistema sanitario. E non se pode acreditar a todo o mundo para ser titor, nin todos os centros para recibir residentes, porque non sempre se dan as condicións adecuadas. Poden elaborar con urxencia un plan de ordenación dos recursos humanos para identificar as necesidades de persoal de cada colectivo e proceder á súa cobertura en todas as categorías. Poden rematar coa política de precariedade e explotación na contratación, ofertando contratos dignos para evitar que sigan marchando profesionais ben cara á privada ou ben cara ao estranxeiro. Poden poñer en marcha un plan de retorno e capacitación dos profesionais que emigraron ou optaron por a sanidade privada, baseado na convocatoria de todas as prazas vacantes, a estabilidade laboral e a eliminación da precariedade na contratación. E poden incorporar á carteira de servizos de atención primaria as categorías imprescindíveis para prestar unha atención integral e descolapsar as listas de espera, persoal de psicoloxía, terapia ocupacional, logopedas, traballadoras sociais, podólogos, ópticos, optometristas, etc. E poden poñer en marcha a carteira de servizos e recoñecer o mapa de competencias de cada categoría profesional, enfermaría, fisioterapia, matroas, TCAES, PSXs, celadoras e celadores de outras categorías que habería que incorporar. O que non pode ser é que teñamos as enfermeiras e os enfermeiros como temos. O que non pode ser é que vostedes cada día lles engadan ao persoal, por exemplo, de administración e servizos máis competencias, pero lles manteñan os salarios intactos. O que non pode ser é a precariedade na que temos o noso sistema sanitario. E vostedes, como Xunta de Galiza, vostedes como Partido Popular que ostenta esa maioría absoluta da que se gaban día tamén, sigan mantendo esta situación. Deixen de sinalar responsáveis fora e empecen a analizar o que están facendo, ou mellor dito, a identificar o que non están facendo e póñanse as pilas. Grazas polos desexos de mellora, en primeiro lugar. E, en segundo lugar, nos estamos a favor de que o Sergas, efectivamente, poida contratar máis persoal, pero, como en moitas cousas non lle compramos a receita que sinala na moción, queremos que desde a propia Xunta de Galiza se poden facer outras cousas para cadar o mesmo obxectivo. Xa temos presentado outras mocións, por certo, para resolver outras cuestións de sanidade e vostedes non votaron a favor, como nunca votan a favor de ninguna cuestión que implique mellorar a sanidade pública en Galiza, nin aquí, nin no Parlamento, nada máis.
pero desde logo creo que desde BNG sempre atopamos unha porta aberta, unha persoa coa que se podía falar, discutir, que tamén para iso nos pagan e para iso estamos aquí. Estou segura de que como muller tiveches que afrontar pois moitos retos e derrubar moitos muros, romper moitos tetos de cristal e despegar os pés de moitos chans pegañentos. Estou segura de que así foi. Moitísimas grazas tamén por iso e desde logo desexarche toda a felicidade do mundo porque está máis que gañada. Nada máis.